Dentro do que foi propiamente o CUFIE, eu, en primeiro lugar, querría destacar, como no resto das funcións que tiven que desempeñar, que non se trataba de romper con nada cando eu tomei as riendas deste servizo, senón de dar continuidade e impulsar algunhas das actividades previas que xa se estaban levando adiante por parte da anterior directora do CUFIE, e por parte de persoas que colaboraron no período anterior. Ali estaba Mercedes González Sanmamé dirixindo o CUFIE, compañeiras miñas como Begoña Rumbo, que foi probablemente a que iniciou todo o proceso de elaboración do PAT na universidade. E eu o que fixen foi potenciar algunhas das actividades que xa se estaban levando a cabo e despois poñer en marcha accións, cambios que me parecían que eran importantes nun contexto novo como era o que estábamos empezando a experimentar naquel momento, non? Foi a época de Juan José Bueno Aguilar como director do CUFIE, que foi o primeiro nomeamento que fixen, e debo decir que o máis importante probablemente daquel período en relación co traballo do CUFIE foi o equipo de persoas que empezaron que se empezou a formar, que xa viñan de atrás e que foron consolidándose pouco a pouco, formando un servicio que a día de hoxe é absolutamente trascendental e fundamental na nosa universidade. Foi unha época interesantísima onde puxemos en marcha o plan de apoio ao ensino, o plan de apoio á aprendizaxe, o plan de formación inicial do profesorado, e despois o que a día de hoxe penso que está moi ben consolidado, aínda que non dependa directamente do CUFIE, non? Por lo menos da vicerreitoría da que depende o CUFIE, que é a Unidade de Atención á Diversidade. Naquel momento para nós era tamén central que a universidade tivera capacidade para atender as necesidades educativas das persoas que acceden a ela, e que o profesorado tivera información suficiente, polo menos a mínima imprescindible, para poder adaptarse e facer unha adaptación da súa guía docente para atender esas necesidades. Tivemos a sorte de que persoas como Sonia Seijas, David, estiveron aí dende os primeiros momentos, estaba tamén Juan Carlos Brenya, estaba tamén Fernando Amorín colaborando no CUFIE. Todos eles fixeron posible que estas iniciativas se foran consolidando. É verdade que naqueles momentos incluíamos dentro das actividades do CUFIE todo relacionado coa avaliación docente, porque para nós a formación que tiña que proporcionar o CUFIE tiña que estar en relación cos resultados da avaliación. Entón, daí xurdía a idea de avaliar para formar como modelo a seguir, non? Avaliar os docentes, mesmo pensábamos daquela que se podría incorporar a avaliación do PAS, pero, eso quedou fora, digamos, dos nosos obxectivos rapidamente. Avaliar aos docentes para que puderan acceder á formación necesaria para mellorar nas súas actividades, na súa docencia, na avaliación, nas titorías, no uso de recursos tecnolóxicos, etc. Entón, nese sentido, o programa Avaliemos, que despois continuou, quedou naquel momento directamente relacionado cos programas formativos do CUFIE, non? Neses aspectos nos centramos fundamentalmente. Daquela non existía o mestrado de secundaria, entón creamos unha unidade que despois perdeu lóxicamente sentido, pero que tiña outro alcance ao que probablemente habría que intentar volver, que era a unidade de estudos non universitarios. Esa unidade recollía ou trataba de recoller todo relacionado co que entón era o curso de aptitud pedagóxica. Pero a idea non era só atender, digamos, o relacionado co CAP,
senón intentar que desde esa unidade de estudos non universitarios se estableceran lazos, relacións con bacharelato, con FP, con ensino, con as ensinanzas artísticas, con outros niveis educativos, cara a romper barreiras e establecer modos de colaboración, de cooperación. Como en principio, digamos, parecía que esa unidade pues, tiña sentido polo OCAP, pois, bueno, ao desaparecer o CAP, probablemente pues, tamén desapareceu a unidade, non? Pero é algo que dende distintos sectores educativos a distintos niveis pois se ven sempre lembrando, non, a necesidade de romper barreiras, que temos moito que facer xuntos, profesores, profesoras dos distintos niveis, como para darnos a espalda, non? E necesitamos canles para formalizar, digamos, ese tipo de relacións. Había medidas que, digamos que dentro da vicerreitoría podían tocar dunha ou doutra maneira o que se pretendía facer no CUFIE, sobre todo relacionadas coa posta en marcha dos contratos programa para a innovación, e que supoñían que o profesorado podía tomar iniciativas financiadas, escasamente, pero financiadas pola universidade, para a millora da súa calidade docente, por un lado, e tamén os PAS, na medida en que son esenciais para a millora da calidade docente e investigadora da universidade, tamén podían facer aportacións, proxectos, tamén financiados, para millorar as súas condicións de traballo, os procesos que desenvolvían no seu traballo, etc. Non? Entón, na medida en que iso tocaba a innovación, eu creo que tamén entroncaba co que hoxe en día é o CUFIE, donde a innovación pois, é unha sinal de identidade. Aí había un certo encaixe, digamos, non? Eran unidades, en todo caso, que estaban, quizá porque as persoas que estaban nelas estaban moi íntimamente relacionadas, pero unidades que traballaban conxuntamente de maneira moi coordinada e moi eficiente. No caso da UENU, da Unidade de Estudios Non Universitarios, estábamos colaborando con Neves Arza, ou Neves Arza con nós. Neves Arza tamén é profesora e docente da nosa facultade. No caso dos programas de formación, nos que estaba implicado Juan José Bueno Aguilar, pois entre el e o seu equipo, onde estaba Juan Carlos Brenya, onde estaba Sonia Seijas, onde estaba tamén Fernando Amorín, pois levaban adiante prácticamente todo o proceso, dende a planificación das actividades de formación, sobre todo despois de realizadas as avaliacións docentes, ata a súa concreción, a súa finalización, non? E iso se facía tanto no caso da formación para o profesorado como no caso da formación para o estudantado, non? Era un traballo, penso que moi, como diría, moi coordinado, donde todos eles aportaban todo o que sabían facer para o cumprimento dos obxectivos establecidos, non? E aparte, cun componente emocional, se se quere, ou afectivo, se se quere, e é que todos eles pois, son persoas extraordinarias dende o punto de vista persoal e profesional, desde logo, non? Tiñan unhas relacións moi positivas. Eu creo que naqueles momentos o CUFIE, digamos que non ten probablemente ou non tiña a valoración que ten hoxe. A pesar de todo, era un servizo era unha unidade que estaba comenzando, a pesar de que levaba xa algún tempo traballando. A universidade nosa, por outro lado, é xoven, se queira ou non, é unha universidade xoven.
O referente era o ICE da Universidade de Santiago. Nese sentido, creo que o profesorado, os docentes da UDC, pois o veíamos un pouco así, como a extensión do ICE na Universidade da Coruña, extensión entre comillas, é dicir, a réplica, digamos, na Universidade da Coruña. Pero probablemente se veía como un recurso máis alleo, un recurso que estaba aí, que proporcionaba posibilidades de formación, pero que, digamos, que non era imprescindible. Eu creo que hoxe todo o profesorado xa se ten percatado do valor que ten a formación que se proporciona nel, da calidade da formación, da utilidade que ten para o profesorado participar nestes programas, do recoñecemento que teñen a nivel galego e a nivel estatal os programas de formación que aquí se desenvolven. Nese sentido, fundamentalmente os docentes, penso que tamén os estudantes, pero fundamentalmente os docentes penso que cambiaron xa un pouco a súa perspectiva sobre este servizo. Este servizo é absolutamente esencial nestes momentos na Universidade da Coruña, como serán os equivalentes nas outras universidades. É central. Sen el, pensemos que o que nos vende ocurrir hai pouco tempo coa pandemia, o teríamos pasado moito peor. Non digo que non poderamos sobreponernos a todas as dificultades do mundo, pero desde logo o CUFIE estivo permanentemente aí atendendo as nosas necesidades e dándonos ferramentas e formación para superar os obstáculos. Eu creo que hoxe se ve así, como un servizo indispensable na Universidade da Coruña. Fixemos todo o que foi posible para que o CUFIE tivera os recursos que necesitaba. Desde logo, no que dependía de min, non faltaron recursos nin esforzos por cumplir as expectativas dos que tiñan que levar adiante o traballo, non? Penso que en gran medida, pois, bueno, o feito de estar aquí, de empezar a ter, pois eso, ferramentas, recursos, de ter a disponibilidade permanente da reitoría para abordar calquera problema e aportar solucións, pois penso que foi tamén positivo para que o propio servizo traballara en boas condicións, digamos, que traballara con ilusión e se esforzara en facer un traballo que respondía á aposta que a universidade facía por ese servizo, non? Que o único que debo decir que quizá deixou un pouco de sabor amargo foi non poder, como ocurre con frecuencia, non poder dotar ao CUFIE do persoal na RPT que entendíamos, o persoal técnico, de técnicos, que entendíamos que debería formar parte del. Pero este é un problema xeral que, bueno, espero que pouco a pouco se vaya mellorando. Me aportou fundamentalmente a posibilidade de facer unha reflexión conxunta sobre as necesidades de formación do profesorado e dos estudantes da universidade, e sobre a necesidade de cambiar o sistema a todos os niveis para que, en particular, a diversidade fora posible na universidade. É dicir, que non fora meramente unha declaración, senón que dende o momento da matrícula ata o momento da graduación eso poidera ser unha realidade, non? Digamos que estas reflexións as facíamos conxuntamente. Tiñamos realmente unha relación moi próxima, moi cercana, unha confianza total uns en outros, bueno, podíamos perfectamente pensar en como cambiar as cousas ou intentar cambiar as cousas para facer unha universidade mellor. Para min foi enormemente enriquecedor. É verdade que en conxunto, aínda que foron 4 anos, foi un período moi duro, moi costoso, pero moi satisfactorio. Eu, desde logo, aprendín moito tamén gracias a eles, e aprendín moito de vivir un momento de absoluta transformación,
donde todo estaba por facer, e donde as ideas e a posibilidade de mellorar as cousas pois, estaba aí, estaba ao alcance da man, porque todo se estaba transformando. Bueno, me gustaría mandar unha mensaxe a todos os que pasaron por aquí, tanto traballadores e traballadoras, bolseiros e bolseiras, como as persoas das que dependeu o propio servicio. Penso que todos eles contribúen a unha mellor universidade. E na medida en que axudan a facer unha mellor universidade, pois contribúen a facer unha mellor sociedade.